Isto que acabamos de ver foi feito polo goberno bipartito, e os cartos que nos pagou foi Dolores Torrado, que era concejala de Economía. Isto é o que facía o bipartito. Entre as silveiras e entre os toxos e toda a maleza, metía o saneamento aquí vertendo indirectamente. Isto é o que intentamos correxir con este proxecto. De la época del señor Velo. Es como hacía el saneamiento el señor Velo, siendo alcalde. Sen querer entrar en polémicas, o alcalde aludiu á enorme importancia desta actuación, amplamente demandada, cun presuposto que supera os 2 millóns de euros. Segundo el, con ela ponse fin a un problema de numerosos focos de vertidos urbanos que van parar directamente ao mar, corrixindo ademais eivas existentes na rede xeral, realizadas por gobernos anteriores. En Boiro temos un gran problema, que hai moitos focos de vertidos urbanos, e temos detectado máis de 12 focos de vertidos urbanos que van ao río. Isto permitirá garantizar o saneamento de Boiro no presente e no futuro, porque toda esta zona que din eles que está protegida de aquí para arriba está no plan general como urbana, consolidada e de alta densidade. O problema que ten o río Breiro, que temos un colector de fibrocemento. Eso quere dicir amianto, eso quere dicir contaminación da agua do río e quere dicir contaminación do agua do mar, que son 40 anos que leva aí. Segundo lugar, que conseguimos con esta obra? Por que ven aquí? Ven aquí porque o colector vai por o río. O río fai estropicios, erosiona, hai puntos de fuga, a parte dos vertidos ilegales, e traémolos hacia dentro, hacia esta zona, para que os vertidos non vayan directamente ao río. Esa é a clave fundamental deste proxecto. Por esta razón non entende a polémica que está a suscitar a obra, principalmente por parte de algúns grupos da oposición, ao considerar que se trataba dun atentado ecolóxico, coa tala indiscriminada de árbores autóctonas que se atopaban neste bosque de Ribeira. E a oposición, en primeiro lugar, pideu este proxecto, ou apoiou o bipartito. Donde estaba a señora Dolores Torrado, o pideu, o apoiaron. Ao mesmo tempo nos criticaban porque habían vertidos no río Breiro constantemente, tanto o PSOE como as Mareas. E nós, evidentemente, non entendemos ese tipo de ecoloxismo. Ese tipo de ecoloxismo que, por cortar unhas árbores que nin son centenarias, nin son especies protegidas, das que, como vamos a ver nestas imágenes, abundan por doquier. Este proxecto foi dirigido por Aguas de Galicia. Estuveron aquí presentes na cortas na tala das árboles personas do Seprona e de Medio Ambiente para comprobar que se talaban os árboles necesarios. Non é como na actuación de Barraña, que se cortaron máis de 80 árboles de máis dos que estaban marcados. Nós no proxecto de Barraña estábamos de acordo que se cortaron os árboles que había que cortar, pero aquel non tuvo un seguimento correcto, se cortaron árboles de máis para beneficio duns poucos. O alcalde referiuse tamén ao que significará no futuro este proxecto, que leva aparellado a construción dun espazo verde, que incluirá unha pasarela de madeira, un pequeno merendeiro e unha senda peonil ata a praia de Barraña. Vai a dar prestixio a Boiro, vai a ser un paseo de ocio e disfrute para a xente, non? A actuación súmase ás numerosas obras realizadas nos últimos anos en materia de saneamento, asumidas tanto con fondos propios como achegados doutras administracións, por un importe próximo aos 10 millóns de euros, de cara á renovación da obsoleta rede xeral.